E agora imos cunha historia que nos chamou moitísimo a atención, que vimos na prensa, pero non saíamos un pouco do noso asombro. Cóntolles. Este é o caso dun home que vai a Santo André de Teixido, que falece na capela de Santo André de Teixido e que o cura decide continuar ca misa a pesar de que coñecía perfectamente de que o home estaba falecido. Ben, para contarnos esta historia está hoxe connosco a súa filla, a filla de Severino Busto, o falecido, Manuela Busto. Moi bos días, que tal? Ben. Veciña de Negreira, da aldea de Landeira, para sermos máis exactos, pero cóntenos, isto aconteceu hai 10 días, que foi exactamente o que sucedeu? Estábamos falando, sentados alí no banco, arrimada á parede, porque polo medio da iglesia non había bancos, e caíume no chan. Ajá. O seu pai Non faleceu foi, nese sí. preciso instante. E logo, nin á salida do coche, nin fora da iglesia, nin alí. Ajá. Antes de empezar a misa. Ajá. Vostede fora co seu irmán e máis co seu pai a facer unha excursión. E nin dixo ai, ou como mal me encontro, nada. Non dixeran que Nada. se encontrara Foi mal. fulminante logo. E foi fulminante, foi increíble. E dalí ao final do oficio relixioso, o cura non pronunciou unha sola palabra No, o cura fora do portouse oficio. moi ben, eh. O cura e a xente toda, pero sobre todo o cura, excelente. Pero chámanos moito a atención. Claro, ese, no, o feito de que ía celebrarse unha misa e o cura di que a misa continúa. Pero como se produce ese momento? O cura chega a preguntar nalgún momento si queren que se faga esa misa ou non? Eu se mo preguntou non me acordo, non creo. Claro. É que despois encheuse a iglesia de xente, el fixo moi ben de ir a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar? Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, unha vez que se produciu a tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. El despoxa estaba morto, hombre. Xa. Canto tempo tardou a ambulancia en recoller o cadáver? Tardou moito tempo? No, a ambulancia veu alí, e portáronse moi ben tamén, e acompañáronos bastante tempo. E dos guardias que viñeron tamén. Pero tardou pouco, eh? A ambulancia tardou pouco. E a funeraria tardou máis porque tivo que vir desde Fonte Cada, dunha aldea de cerca de donde nós. Ajá. E é lonxe, é moi lonxe. Claro. Eu pensei que non era tan lonxe. Claro, no, o que pasa é que sí que nos chama a atención o feito de que, claro, haxa outras persoas, outros fregueses que estean alí na misa, home, é unha situación un pouco extraña, non? Claro, Manuela, a xente que facía axudouna vostede ou quedaba atendendo a misa? Increíble, home, en primeira axudounos a nós, e se juntaban dicindo a misa ao cura, viñan onde nós tamén. Eu non sei cantas máis me dirían ten paciencia. Non sei cantas me dirían, porque naquel momento, pero portáronse moi ben, e o cura, increíble, eh. Sí. O cura non quixo falar hoxe. Fomos alí a Santo André Non. a preguntar, e non, di que é un tema do que non se quere pronunciar. Vale. Pero vaya, vostedes non teñen ningunha obxección nese Ai, feito. Dios mío, se vira o que ben nos tratou Sí. non tivo máis que nos ofrecer. E dixo que morrera alí hasta que viñera a funeraria, que quedaba alí, que Dios que o levara alí, e quedaba alí. Home, tampouco non, onde iban levar tamén. Xa. Pero, en fin, seu pai non se sentiu mal en ningún momento durante no. o viaxe de Negreira ata Santo André. Desde Santa É Comba, nós salimos de Santa Comba. É unha longa viaxe de todos Ai. os xeitos dende Santa Comba. Non se sentiu mal en ningún No. momento. E ao final produciuse todo isto. Manuela. É increíble. Xa. As nosas condolencias. Gracias, Gracias por estar connosco. Vostede entende que nos chama a atención o feito Sí, de home, que sí. de que claro, de que continuase as cousas como bueno, como se non sucedese nada, non? Tiña que continuar ca xente que veu, que foi moita xente á misa, había que ir oír a misa. Moi ben, Manuela, graciñas. Oh, ánimo, Moi Manuela. bos días. As.